Outra vez, despois, outro consello. Se montades este baile, e imaginades, pois hai dúas cousas que gostan bastante no teu baile. Unha é esta entrada e outra é esta entrada. Esta é cuestión de traballar, non? Técnicamente, eso non é difícil. É cuestión de traballarlo e punto. Esto, técnicamente, o que vais a dicir non. Pois, colledes e en vez de cambiar un poquinho o esquema do baile. Podría ser, primeira volta, simplemente en este corte, segunda volta en esto, terceira volta en este corte, cuarta volta en esto. Adaptade o baile a vosa xente. Vamos a ir?